a nata e a crema, elaborada por mestres de repostería, os chorizos e outros ingredientes do Porto que San Martiño bendice, o viño da Ulla, que no seu punto de acidez ten a benevolencia de converterse en único no mundo, e outros ingredientes que suman en romería ao lado da Santa Filloa. Acompáñennos nesta celebración única, nunha festa gastronómica que honra un símbolo da identidade de Galicia, un agarimo para o paladar e un complemento perfecto para pasar un día de romería para non esquecer. Sen caer en ningún tipo de exceso, afirmo que estamos ante o acontecemento máis importante a nivel mundial relacionado coa filloa. Amigas e amigos, veciñas e veciños, chegados de tan cerca e de tan longe, sede benvidos, disfrutade da hospitalidade dos veciños e veciñas del Estedo, das filloas, dos xenerais do Ulla, da música e, en definitiva, da festa. Viva a festa da filloa!